Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Hoxe, en este vídeo, vou a intentar explicarvos como se fan os bancales de obra como os teño feitos eu. Si tendes pensado facer uns bancales elevados, quedádevos porque seguro que algún dos consellos vos pode servir para algo, polo menos para darvos algunha idea. Si sabedes de alguén que queira facer os bancales, compartid este vídeo con esa xente, con todo o mundo. Axudádeme a partillalo polo mundo enteiro. Benvidas á miña horta. O primeiro que temos que ter clarísimo é por onde nace o sol e por onde se pon, para dirigir os bancales de xeito que lle dea ao máximo tempo posible ao día de horas de sol. Pero tamén hai que ter en conta, hai que xogar con estas dúas cousas como teñades vos a inclinación da vosa horta, porque no inverno temos que deixar que drene, non podemos facer os bancales de xeito que fajamos como unha especie de barrera e que a agua chegue aí, empose e teñamos problemas. Entón, tendo en conta o nacimento do sol e por onde se pon, e máis a caída da horta, tendes que dirigir a cabeza dos bancales o máximo posible a onde nace o sol. E así, dese xeito, o sol, toda a circunferencia que vai a facer, vai a dar ao bancal de lado. E ides a aproveitar moitísimas horas máis de sol ao día. O seguinte que temos que ter en conta é a medida. O largo, pois, decidídelo vos dependendo do que queirades plantar, do grande que se xa a vosa horta, en fin, o largo vai a ser un pouco igual. Pero o ancho ten que ser o suficiente como para chegar cómodamente a traballar ao medio por un lado e máis polo outro, porque se os facemos demasiado anchos e non lle chegamos ao medio, teríamos que subir encima do bancal para traballar a parte do medio, e iso non o queremos, queremos os bancales para que sexan cómodos. Entón, eu de ancho recomendo-vos que non sexa moito máis de 1 metro de ancho o que é en dentro do bancal, o de traballar. Pero xa depende do grandes que se sades, porque ao mellor sodes moi altos ou moi altas e chegadeslle mellor, entón dadelle un pouquinho máis, pero máis de 1,20 m no interior de ancho non debería de ter. Agora, o largo decidídelo vos, pero tamén vos recomendo que moito máis de 5 ou 6 metros non lle deades, é mellor que fajades 2, porque se tendes que ir a dar a volta, pois como moito máis camiño, faise máis incómodo, queremos os bancales por comodidade. Entón, pois eso, 5 metros, 6 metros de largo, chegarían perfectamente. Ou menos, podedelos facer de 2 ou 3 metros, o largo dá igual. E unha vez que xa temos decidido como orientar os nosos bancales e o tamaño máis ou menos de como van a ser, fáltanos tomar outra decisión, a altura. A que altura os queremos? Os bancales teñen que ser cómodos, xa que vamos a facer unha inversión, por comodidade, vamos a intentar que nos sexan cómodos, o sea, a unha altura que non teñamos que doblar moito a espalda. Eu teño de 2 tamaños, teño algúns moi baixiños e outros máis altos. Os baixiños utilizos para plantar cousas que van a medrar moito. Os tomates, as xudías de mata alta, pois berenjenas e pimentos. E os outros bancales, que son máis altos, están á altura como de traballar casi de pé, eses utilizos pois para plantar fresas, zanorias, lechugas, repolos, coliflores, brécol, cousas que van a medrar, digamos, en altura pouco. Si facedes os bancales todos á mesma altura, pois este paso non o teñades en conta. Pero se facedes como a min e os facedes de 2 alturas, tedes que ter en conta unha cousa. A nasenza do sol, o sea, se agora me está dando sol así de enfrente, é como sale o sol todo o día na miña horta, o bancal baixiño, que vai a ser onde plante as cousas altas, ten que estar na parte de atrás, para que non lle dé a sombra ao de adiante. Parece contradictorio, pero é así. O bancal baixo na parte de atrás e o bancal máis alto na parte de adiante. Por qué? Porque se plantamos cousas moi altas na parte de adiante, vamos a dar sombra
ás cousas de atrás. E iso non o queremos. Entón, se os facedes de dúas alturas, as cousas altas para atrás e as cousas baixas para diante. O sea, o bancal pequeno para atrás e o bancal alto para diante. Que conste que grabín este cacho de vídeo unhas cuantas veces para non liarme moito e penso que me sigo liando. A ver se quedou máis ou menos claro. Esta parte que ven agora tamén é moi importante. Podedes incluso diseñar, medir a vosa horta ou cacho que tendes e estruturalo xa en un papel, cos metros e todo ben definido. Unha vez que o teñades diseñado, vamos a espichar unhas canas para poñer un cordel, para ir dereitiñas, porque a ollo non van a salir ben. Entón, vamos a dibujar con canas e con un cordel os bancales e os camiños que queremos arredor dos bancales, co ancho dos camiños e todo. Por certo, o ancho do camiño entre un bancal e outro bancal ten que ser o suficiente para que ti podas ir andando e con un caldeiro, por exemplo, na man, para non ter que ir co caldeiro en diante, o sea, non me fajades os pasillos estreitiños de todo, dádelle cancha, e se tendes pensado andar cunha carreta, menos dun metro de pasillo xa non tendes que poñer. Sitio elegido, medimos ben medidiño e poñemos en cada esquina un pau. Cando tomedes as vosas medidas, tendes que ter en conta o ancho que teña o bloque, porque hai bloques que son máis anchos e outros máis estreitiños. Non fai falta que sea dos anchos, pero, bueno, se tuverades obras por aí na casa de outra obra, pois tamén os podedes aproveitar. Pero se os ides a comprar, é mellor que sexan dos máis estreitiños. Non teñen que aguantar tampouco tanta presión e cheganos ben. Collemos un cordeliño que nos vai a servir de guía e amarrámoslo a un lado e despois damos a volta a todas as canas. Damos aquí unha voltiña para que non nos afe. Dimos o siguiente. E acabamos onde empezamos. Temos que facerlle unha pequena cimentación, así que con un cavador ou con unha lagoña temos que preparar unha coviña para a cimentación. Esta terra que vamos quitando de aquí, xa vamos metendo aquí, e o bancal xa se vai a ir enchendo. E quedaríanos algo así. O ancho que ten que ter a cimentación ten que ser un pouco máis ancho do ancho que sexa o voso bloque. Como hai diferentes medidas, non vos vou a dar centímetros. O ancho que teñades o voso bloque, un pouquiño máis. Se o voso bloque mide 10 centímetros, dátelle polo menos 15 de ancho. E de alto, ten que levar unha capiña de cemento, polo menos de 10, 12, 15 centímetros. E despois, aínda hai que enterrar un pouquiño tamén na cimentación, o bloque, polo menos outros 10 ou 15. Entón, en total de cemento, de alto, da cimentación, o alto, tería que ser entre 20 e 30 centímetros, dependendo da altura que lle queirades dar ao voso bancal. Non é o mismo poñer unha fila de bloques que poñer 4. Eu agora non vou a facer cemento de verdad, así que vámonos a imaginar que esta área que teño aí é cemento. Xa temos aquí o noso cemento de mentira e o que vamos a facer é ir botando cemento na nosa cimentación e vámola acomodando. Empezamos a poñer bloques. A primeira fila cos buratos cara abaixo, cara ao cemento, para que o cemento se meta nos buratos e quede máis firme. Idelle botando un nivel, que non vos quede torcido, ten que quedar dereitiño. Ide acomodando con máis masa se fixera falta, para que quede anivelado. Este bancal que estou facendo é unha maqueta. Tendesvos que imaginar que mide 1 metro de ancho e 5 metros de largo, polo menos. Esta é só unha maqueta para que vexades como fixen eu os meus.
isto, por suposto, é un bancal de mentira, é un símil, é unha metáfora, pero entre bloque e bloque, por suposto, leva cemento. E entre fila e fila tamén, pero eu non lle vou a poñer. Unha vez que teñamos posta a primeira fila de bloques, hai na que deixar secar, hai que esperar a que a masa tire, que agarre ben dos bloques. E xa lle podemos quitar o fío de arredor. E cando estea seca, empezar a poñerlle a segunda e a terceira e a cuarta, si queredes, fila de bloques. Pouquiño a pouco, teñen que secar uns antes de colocar os outros. Unha vez que secou a primeira fila de bloques, vamos a empezar a poñer a segunda. Segunda ou terceira, as que queirades poñer. Temos dúas opcións, poñer o bloque boca abaixo na última fila, boca abaixo ou boca arriba. Se o poñemos boca arriba, non poderíamos deixalo así, porque este é moi pouquiña capacidade de terra e moi pouca retención de agua. Entón, teríamos que ca rebarbadora cortar o bloque todo para deixalo en comunicación ca terra. Así. As fresas estas, por exemplo, teño as así no bloque, pero tuvemos que cortar o bloque todo para que as fresas teñan comunicación ca terra de dentro do bancal, porque senón é moi pouquiña terra. Se deixamos que o burato estea pechado, cando dea o sol aquí no verán, o bloque vai a facer que a agua se evapore rapidísimo e vai a secar moi rápido, co cal a planta non vai a ter nin suficiente terra para enraizar ben, nin suficiente agua por moito que regemos. Entón, o mellor é, se poñemos o bloque para arriba para aproveitalo, hai que quitar a parte de atrás, para que estea en comunicación co resto do bancal. O semento que poñemos para sellar entre un bloque e outro bloque non fai falta que estea moi ben colocado. De feito, é mellor deixarlle como a huecos para que o bancal drene, que teña por onde salir a agua. O sea, semento ten que levar, pero tampouco que sea estanco de todo, porque senón facemos unha bañeira. Cando os nosos bancales estean listos e o semento xa estea seco, podemos empezar a enchelo de terra. Si tendes, non fai falta compralo, pero si tendes, por exemplo, na vosa horta unhas pedras que sobraron de algunha obra ou as tendes ali que non sabedes que facer con elas, está moi ben que as poñades no fondo do bancal, porque van a facer de drenaje, non van a facer que a terra compacte de todo, vai a poder como desaguar mellor. Si tendes, si a vosa terra, por exemplo, é moi compacta, tende a facerse moi pechada e moi dura no inverno cando chove, si vai a estancar a agua, agora é o momento de irla mezclando, por exemplo, con area de canteira. Pois se hai que comprar unha pouca area, pois tamén se compra. O importante é que a hora quede ben preparado, xa que nos metemos na fundura de facer o bancal, non lle metamos a terra toda, si é moi dura, si é moi compacta, si é moi arcillenta. Entón, idea mezclando con algo que a faja unha terra drenante e que sexa posible plantar todo o ano, no inverno tamén. Bueno, é que eu a verdade sempre falo de plantar no inverno e despois doume de conta de que vivo nun sitio no que sí podes plantar no inverno, eu. Pero, bueno, o que iba é que a terra que metamos en dentro do bancal non pode ser compacta, non pode que no inverno, ca chuvia, faja un estanque de agua. Entón, se tendes a terra moi dura, mezcladea con area de canteira. E, por suposto, se tendes unha terra moi pobriña na vosa horta ou que se é moi arenosa, teredes que comprar unha pouca terra negra para lle botar. Pero, en tal caso, se tendes unha terra máis ou menos boa na vosa horta, agora queda o dilema de onde saco terra para acabar de encher o meu bancal. Entre un bancal e outro bancal ten que haber camiños polos que pasar cómodamente. Pois a area vámola a sacar destes camiños. Temos que pensar que todo alrededor do bancal temos que ter un camiño que nos permita andar ben por el. Bueno, pois este camiño hai no que rebaixar. É a terra que quitemos del, marcámoslo, e esta terra vai para dentro.
Estes camiñiños que lle fixemos así arredor para poder pasar e para aproveitar a terra para encher o noso bancal, agora, para que non nos nasan ervas, temos varias opcións. Unha sería cubrilo de area. E outra, que é o que fago eu, é baixarlle o pH para facer un entorno moi ácido e que as plantas lle sexa máis difícil nacer. Eu teño os camiños limpos porque tamén os limpo, pero sobre todo porque lle puxen un terreno moi ácido. Para que o entorno non lle sea favorable á maioría das plantas e que teñamos os camiños limpiños, é aportándolle unha materia que se xa en sí ácida, que nos vai a baixar o pH da terra. Eu escollín o pino. Teño aquí follas de pino, o sea, picaños, ou corteza tamén lle teño botado, e outro tipo de follas como da acacia e así, tamén se lle pode botar. Isto non é un traballo inmediato, o sea, é un traballo de anos, de ir botando e aportando este tipo de materias que nos van a facer que o entorno non sexa adecuado para todas as plantas, pero sempre hai algunha que sobrevive. O sea, hai plantas que queren terrenos ácidos, entón, para telos limpos, teño que vir a arrancarlle as ervas tamén. Non vayades a pensar que é así, de gratis. É que sí, Barry? É que sí? Claro. Dependendo moito da altura que lle deas aos bancales, é posible que os primeiros anos non os teñas cheos de terra, de todo. Pero é algo que non importa moito, porque pouco a pouco, como ya hai que ir aportando sempre materia, compost e así, pouco a pouco xa se van a ir enchendo. Tampouco non é necesario que estean cheos de terra hasta a ras de riba. Co tempo, só se ire desenchendo. Facer os bancales así de obra non sale gratis. Hai que comprar o cemento, hai que comprar a area, os bloques, e se non te das mañá a facelo, tes que pagar a quen cho faga. Pero tendes que pensar que é unha inversión, porque se de verdad queredes plantar e a vosa salud non vos permite estar abaixados por problemas de espalda ou de cervicales ou así, pero a pesar de todo, queredes ter un cachiño de hortiña na que plantar, para min é unha das mellores inversións. Millor que cambiarlle os muebles á cociña, por exemplo, porque xa están pasados de moda ou están vellos. Isto para min é unha inversión no futuro, inversión en salud, inversión en ti, se de verdad queres plantar. Isto é super cómodo, non che hai cousa mellor. Que sempre ten que vir a salir en todos os vídeos. É que non me podo ir falar, que senón quere colo. Saca a man da chucha. Espero que vos axudaran os meus consellos, seguro que me quedaron un montón de cousas que dicirvos e que se me pasaron por alto. Se é así, facedemos saber, preguntádeme. Isto é como un chat de WhatsApp ou así. Abaixo podedes deixar o voso comentario e eu eivolo de responder. Se non é inmediatamente cando poda, eivolo de responder. Todas as vosas preguntas seguro que van a axudar a outra xente que tiña as mesmas dudas, así que, valga a redundancia, non dudedes en preguntar as vosas dudas, porque enriqueceremos moito máis este vídeo. Nada máis, non me queda moito máis que vos contar. Coidádevos, portádevos ben, sede felices e facede un bancal de unha vez. Esta primavera todo o mundo cos bancales de Nusca.